Este é o vídeo 3 de 5 da serie A linguaxe secreta da adolescencia nas redes. Se algunha vez viches un comentario con cousas como POF, literal ou based e non tes moi claro que significa, este vídeo é para ti. A primeira palabra de hoxe é POF, que significa Point of View, é dicir, punto de vista. Esta seguro que che apareceu en 1000 reels que ves en calquera unha das plataformas nas que tamén estás vendo este vídeo. Nas redes emprégase moito para presentar unha situación dende unha perspectiva concreta. Por exemplo, POF, chegas tarde á clase e todo o mundo xa está sentado. Ou nun vídeo, POF, cando o docente ou a docente di que o examen era fácil. É unha forma de situar as persoas que ven o vídeo ou o contido que ti estás creando dentro desa escena. Outra palabra que aparece moitísimo é literal. Esta tampouco é tan nova, xa se empregaba cando eu era adolescente. Literal non se usa como significado exacto da palabra. Entre o colectivo adolescente emprégase para intensificar algo que lles parece moi identificable. Por exemplo, alguén conta unha situación incómoda e outra persoa dille literal eu. É unha forma de dicir algo así como isto pásame exactamente igual a min. Based é unha palabra que aparece moito nas comunidades online. Emprégase para describir alguén que di algo con moita seguridade ou sen preocuparse demasiado polo que pensen as demais persoas. Por exemplo, alguén defende unha opinión que non é popular e outra persoa comenta based. Todas estas palabras que nacen da cultura de internet, como xa sabes, pasan a fala cotiás, interaccións cotiás. Por iso, cando ves comentarios nas redes que parecen raros ou un pouco máis afastados da túa linguaxe do que ti dices, moitas veces simplemente estamos diante doutro código cultural. Bro. Así que, se che interesa que faga máis vídeos sobre a cultura digital adolescente, deixamos nos comentarios. Meu!